Hola, son Sonia Villapol e quero mandar esta mensaxe ao Colexio Oficial de Biólogos de Galicia dende aquí, dende outro lado do Atlántico, dende Houston, en Texas, nos Estados Unidos. Gustaríame moito estar aí en persoa, pero lamentablemente non me é posible, e por iso quería mandar este vídeo de agradecemento. Espero que disfrutades moito aí na aldea de Sestelo e no Concello de Teo, é o Día do Biólogo e Bióloga, pero ben, non podo deixar pasar a oportunidade, non, de agradecer aos colexiados, colexiadas de que tivestedes a ben elixirme como biólogo do ano 2024. Non síntome tremendamente honrada por esta distinción que foi recibida con moita sorpresa, moita ledicia, e alégrome que meus pais esteñan aí para recoller o galardón. Quería tamén darlle os meus parabéns ao biólogo do ano Jacobo Fernández Casal e á coordinadora para o estudo de mamíferos mariños como a institución do ano e como non a empresa do ano tamén co Galsa. E lémbrome tamén de outros moitos que nos precederon, non? De Xacobo de Toro, David Posada e Marisol Soengas, o que é toda unha honra estar nesta lista de biólogos que puñeron o nome da nosa profesión moi alto. Xeito persoal, quería contarvos que ben, eu sempre quixen ser bióloga, nunca ocultei. Podo dicir que sempre dende nena tiña clara esta vocación, non? De que dende 10 ou 11 anos, cando estaba en quinto de EXB, pois encantábame moito a asignatura da natureza e todo o que estaba relacionado coa fisioloxía do corpo humano e da bioloxía en xeral, non? Foron estes primeiros anos onde tomei esta determinación de ser bióloga sen entender moi ben o que isto implicaba nin que significaba, non? Pero o que sí que tiña claro é que non podería existir cousa máis importante a que podías dedicar a túa vida que seguir descubrindo os seus segredos, non? Os segredos da vida. Estudiei Bioloxía Molecular en Santiago de Compostela, nunha facultade onde ben o activismo ambiental era unha da materia obrigatoria nas asociacións de estudiantes, aínda que non contara para a nota. Lémbrome que íbamos a recoller cogumelos ao Monte Pedroso e facíamos saídas ás fragas do Eume, onde as clases se daban en castelán, curiosamente, non? Agás unha ou dúas materias que se daban en galego. Entre elas a bioquímica de segundo que impartía o profesor Manuel Rey, o que a mí me proporcionaba pois ben unha excusa perfecta para manter a miña teima de escribir ciencia en galego. E o que fixen, lémbrome, foi escribir todas as respostas dos meus exames en galego cando as preguntas eran en castelán. E nunca demostrei se este feito tivo algún impacto negativo no meu currículo académico, pero ben, xa foi. Durante a carreira tive a posibilidade de, por primeira vez, de traballar nunha miña vinculación cun laboratorio, non? E foi na Facultade de Farmacia, no laboratorio do doutor Francisco Benavente, que nos deixou non fai moito tempo, non? E ali estiven traballando con virus, e logo durante un pouco máis de tempo no Departamento de Fisioloxía na Facultade de Medicina, coa miña mentora, a doutora Clara Álvarez Villamarín, onde empecé a estudiar a neuroendocrinoloxía. Licencieime o 15 de xaneiro de 2003, xa fai máis de 20 anos, e a partir diso tomei a decisión, non, que quería seguir investigando e daquela tiña claro que quería facer un doutorado. Non? Para min, daqueles momentos non había a posibilidade de obter unha bolsa predoutoral en Galicia, polo tanto eu busquei fora e aceptei unha bolsa de 4 anos para facer a tese doutoral na Universidade Autónoma de Barcelona, nun grupo de neurociencias. Foi daquela cando comenzou a miña andaina na emigración para investigar, como outra tantísima xente, non? Que nos marchamos donde nos brindaban mellores oportunidades. Non? Unha vez que rematei a tese en Barcelona, pois fixen un posdoutoramento en París durante 3 anos e logo marchei aos Estados Unidos, onde xa levo 14. Comecei vivindo, traballando en Maryland, logo en Washington e aquí en Houston. Polo tanto, estes 20 anos que levo fora de Galicia, máis de 20 anos, pois foi un transcorrer de circunstancias, non? De unha porta abría outra e ben, así levoume a traballar como neurocientífica en máis dunha dúcia de institucións académicas e en tres países distintos e sempre co mismo entusiasmo, non? Con moitas gañas, ilusión e esforzo, que foi o que penso que me trouxo ata aquí. Na actualidade son a xefa dun laboratorio no Texas Medical Center, no Instituto, no Houston Methodist Institute, que se ubica no centro de investigación maior de investigación biomédica meirande do mundo. Dirixo un grupo de 12 investigadores e investigadoras que traballamos na procura de tratamentos contra a inflamación que ten lugar despois de danos cerebrais ou mesmo despois en enfermedades neurodegenerativas como Alzheimer, etc. Tamén estudamos a conexión da microbiota ao cerebro. Por lo tanto, pasamos do estudo do cerebro que teño aquí, en todas as súas patoloxías, a facer secuenciación. Como vedes aquí, usamos este pequeno aparello que se chama MinION para secuenciar a microbiota e establecemos estas conexións, non, do cerebro e dos intestinos e o cerebro o resto do corpo. Basicamente, son as liñas de investigación que temos. Penso que se puidéramos regular esta inflamación e a miña meta, pois poderíamos controlar moitísimas enfermedades, non? Como parar esta inflamación ou como facela máis lenta, non? Que progrese máis lento. Pero para o estudo do cerebro, non, tamén incorporamos moitas outras cousas, que é o que estamos facendo agora mesmo, e tamén incorporamos outro tipo de investigacións, como pode ser da COVID persistente, que non deixa de ser outro tipo de inflamación no cerebro. E ben, tamén outra última cousa que vos quería enseñar antes de rematar é este libriño que publiquei o ano pasado, que se chama Consciencia, que me publicou Xerais, onde falo da ciencia que nos rescatou da pandemia. En relación a isto, fago mención ao Colexio de Biólogos de Galicia, non? Que describo aquí como dende o colexio se convocaron a todos estos colexiados que tiveran experiencia coa PCR durante este período de emerxencia que foi no ano 2020, donde había que detectar os casos e había que, bueno, que parar a transmisión, non? E pareceume algo moi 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 emotivo e con moita paixón como se fixo e, ben, lamentablemente, pois as institucións pararon a nivel burocrático administrativo todas estas iniciativas, pero non deixa de ser unha proba máis de que os biólogos e biólogas sempre saímos ao rescate cando fai falla, non? Por iso, eu, para rematar, dicir, non, que son tan importantes as accións de defensa da profesión. A sociedade precisa dos nosos coñecementos para afrontar os retos cada vez maiores que hai, non? Contra o medio, contra a saúde pública. Lembrémonos de catástrofes medioambientais que aconteceron en Galicia, por exemplo, como o fundimento do mar Egeo, fai 30 anos, e ben que verteu toneladas de petróleo dende a Coruña por todas as costas, non? Unha repercusión e un impacto devastador. Fai 20 anos, lembrémonos da catástrofe do Prestige, non? Que encheu de chapapote todas as praias galegas, todas as costas, e daquela eu aínda estaba na facultade no 2022, no 2002, perdón, e ben, lémbrome das saídas a limpar as praias, a recoller chapapote, non? Non como a nosa facultade, case todas en Santiago. Sempre o berro do nunca máis. Ben, os coñecementos que nos dá a profesión son abondo, non? Para aportar á sociedade beneficios, non, directos, non? A capacidade de toma de decisións pois é moi máis importante o mellor que se lle dá, non? A defensa da biodiversidade dos montes, das costas, precísanse os biólogos, non? Precísanse os biólogos a nivel clínico, necesitanse investigadores nos hospitais, non? Aplicar o noso coñecemento para, por exemplo, para a prevención de enfermidades, non? E xa o vimos coa COVID, virus respiratorios, etc. Non? Ata problemáticas de hoxe en día medioambientais, que nunca, como a instalación da macrocelulosa que se pretende instalar na comarca da Ulloa, pois deberían ser valoradas e consultadas co Colexio Oficial de Biólogos para tomar ese tipo de decisións, non? E ben, todas estas son temáticas que atinxen a nosa profesión e que temos que defendelas e que merecen ser consideradas e respetado o noso coñecemento, non? Para determinar que é o mellor para o medio, para a saúde, en definitiva para a calidade de vida da xente e de todo tipo de seres vivos. Non? E estas son as accións de que se deberían de defender, non? Reivindicar o valor que temos como colectivo de profesionais, as capacidades as nosas competencias e a honorabilidade da profesión de biólogo e bióloga en todas as súas variedades e disciplinas, non atinxirse só ao medio, non? Senón en xeral. Non? Nada máis, só decir que sen máis manifestar o meu enorme agradecemento por este recoñecemento que me enche de ledicia. Estou, ben, a vosa disposición para calquer tipo de de iniciativa que organicéis ou dende o colexio, etcétera, que eu poida colaborar. E ben, éncheme de tremenda satisfacción e realización persoal e tamén profesional, non? Este recoñecemento e moitísimas grazas. Ata pronto, vémonos en nunhas semanas por aí, por Galicia. Ata loguiño. Chao. Adeus.